Principiamos o recital. Lembro-vos un pouco a dinámica da festa. Subiremos polas escaleras que teño a miña dereita, estas de aquí, e logo de ler, de recitar. Lembramos que só pode ser un poema por persoa. Logo de ler, recolleremos un poemario asinado e dedicado pola autora Elena Salgueiro e unha litografía da artista Rose Raid. E terán de baixar pola escaleira que teño a miña esquerda. Boas tardes. Creo que para comenzar esta festa de poesía he de recibo obligado por a miña parte leer un pequeno poema de Elena a premiada. E di así: corpos alleos que me observan pasan polo espello, afóganme en maquillarse, dilatando nos escudos. Teixenme. Agora sei que non hai outra realidade que a ti. Caternidade, olor a da túa saliva pola mañá. Porque estás completo en mí e os espacios que hai dos meus labios apresurados a miña respiración. O único no que obedezo é no que creo. Moitas gracias. Eu vou ler un poema dun autor que aprecio moito, que é Valentín Paz Andrade, a quen este ano se dedicou o Día das Letras Galegas, se dedica este ano a Letras Galegas. Un poema moi emotivo para Elena Estrada, porque con Xosé Cordeiro Bugallo como motivo, temos falado moitas veces con él e con outros amigos da Estrada, que se alguén foron os pais desta vida, foron os arrieiros. E Valentín Paz Andrade fixou un poema moi fermoso, O cantar do arrieiro. E di así: arrieiro de Mendoia, fonda de esparto a unha besta, vida que os camiños abren e a rosa dos ventos cerra, vida arrolada a cotío no berce da cantarela, mitá voz e mitá bronce. Ai la lelo, ai la lela, arrieiro de Mendoia, custodio de carga mesta, camiña dos povos mortos a vender xadón e velas, touciño en troca de magro, viño da baixa ribeira, solo en abafadas cortes e xantares nas lareiras. Boas tardes, eu vou ler un pequeno poema do premio do libro ganador deste ano, do premio Veña Valladares. Pero onte non curde máis e recreite, pois o intenden de min en dos teus brazos, os que teño memorizando tantas veces. Escollín a túa dor e aspirei fondo, e puxen os ollos en branco, e apertei celestialmente para que esta realidade escapase de nós. Collín entre os meus dedos a túa roupa, tan forte, tan forte, extrañándote tanto aínda que esteas, porque sei con toda seguridade que, aínda que non queira, aínda que me convenza, que os desexos que me foron trazados e nos foron asustando pouco a pouco, chegarán cedo. Aínda que resista, aínda que te prosigas en esforzo, o noso final xa está escrito. Moitas gracias. Boas noites a todas e a todos. Antes de nada, felicitar aos organizadores desta sétima Festa da Poesía, un ano máis que nos congregan aquí. Hoxe, co vosso permiso, vou a ler un pequeno poema que nuns cuantos versos nos fala da muller, da forza da muller e do seu sufrimento. Un poema de Marta da Costa, que publicou aló polo 1966 no seu libro As amantes de Fanny. Un poema que di así: osos de muller, osos que encolleron na humidade do inverno, de todos os invernos que anegaron o século. Osos de muller, osos ou cristal que non resiste os días e se crava na carne, recordando a dor de cada parto, de cada océano de sangue que o seu corpo vomitou. Osos de muller que esmorecen co inverno das mil chuvias e volven á terra que pisamos, á eternidade do silencio e á verdade, á detención do sufrimento. Gracias. Noite, eu vou ler un poema que Celso Emilio Ferreiro, na súa faceta de traductor, traduceu do alemán, un poeta de Hölderlin, que se chama As parcas. Somente dame un bran, potentes donas, e un outono livián para a madureza do meu canto segrel. Entonces morrerei agasallado co corazón encheito de doce música. Hai alma que na vida non acada o seu diviño dereito, tampouco a couga no orco, alá embaixo. Mas eu xa conquerín apreitar docemente aquilo que é máis santo no meu peito, a poesía. Benvido, pois, descanso amable das eternas somas. Anquiste meu cantar, conmigo non descenda, estou contente. Vivín unha vegada como os deuses e máis nun emester. Voz sen verbas é un poemiña do poeta vigués Antonio García Teijeiro.
Voz sen verbas, silencio, mar sen agua, deserto, sol sen rayos, misterio, luz sen brillo, coitelo, man sen man, un berro, dor sen laios, o tempo, eu sen ti, inferno. Gracias. O primeiro que quero facer é felicitar a Elena Salgueiro e ter unha carimosa lembranza para Paco Larelo. Eu vou ler un poema dun poeta que non é galego, que é do gran poeta universal Federico García Lorca. Pero García Lorca estuvo en Santiago no ano 1935 e escribeu 6 fermosísimos poemas na nosa lingua. Eu, que nací na Estrada, pero que vivo en Compostela, sentí unha gran emoción, por exemplo, con este poema que vou a ler. Bueno, quero tamén dicir que, como veixo aquí o nome da Avelina Valladares e o premio, eu, esta actuación miña de hoxe, pequena, quero dedicarlle a Noni Araújo, porque Avelina Valladares vivía un longo sono do olvido no granítico de Vilancosta e foi Noni Araújo a que a sacou e a que deu a conocer esta gran poeta que é Avelina Valladares. Danza da lúa en Santiago, fita que branco galán olla o seu transido corpo. É a lúa que baila na quintana dos mortos, fita seu corpo transido negro dos somos e lobos. Nai, a lúa está bailando na quintana dos mortos. Quen fire potro de pedra na mesma porta do sono, é a lúa na quintana dos mortos. Quen fita meus grises vidrios cheos de nubes seus ollos? É a lúa na quintana dos mortos. Deixame morrer no leito soñado con flores de ouro. Nai, a lúa está bailando na quintana dos mortos. A filla, o ar do ceo, volvo-me branca de pronto. Non é o ar, é a triste lúa na quintana dos mortos, que embrúa con este xemido de imenso ben melancólico. Nai, é a lúa na quintana dos mortos, e a lúa coronada de toxos que baile, baila na quintana dos mortos. Orgulloso de que un ano máis polo Nadal a Casa dos Poetas se traslade á Estrada, vou dar lectura a un poemiña do libro Estrelas de Azúcar, de Rosalía Morlán, que se titula Arrecende a Ela. As abas de estopa arrecenden a ela, a camisa branca, a chámpara de franela. Que aroma tan doce ten a miña aldea cando miña nai camiña por ela. Mañás deseada, noites de lúa chea, atardeceres mornos arrecenden a ela. A chousa da baixo, tamén a de besa, cada corredoira arrecende a ela. Que aroma tan doce ten a miña aldea. Boa noite e moita alegría. Felicitacións á persona que ganou o premio, Avelina Valladares, e que sigamos todos facendo poesías para que nos podamos lelas. Este ano, como cada ano, trae unha poesía, un poeta da Estrada. Adicada a él, é unha persoa que a coñecín este ano para que lle dé forzas para subir ao escenario. Quero que me axudedes todos con a cantar. E de cada dúas estrofas, vos cantades. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Dividime en tres partes. Primeira parte. Unha roda polo medio, outra polo derredor. Así fai o que ven troula, así fai o trouleador. Pasa a noite mansamente, mansamente xa pasou. E tralo fumio do horizonte, ledo asomo sol señor. Ai, la, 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 la. La, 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 la. Unha roda polo medio, outra polo derredor. Así fai o que ven troula, así fai o troleador. Bailemos todos, bailemos, a rodar no solo bebé.
Sol de setembro, sol riverense, estilante, penetrante, sol de setembro por la vendimia, sol que intimidece, sol que blanquece. Sol de marzo, boga por la mariña, de area fría, de area fina, sol de marzo, sol de martal, por la mariña lucense o serán. A lúa chamase Catarina, e fica toda ela moreniña, foi a raíña do sol que lle entrou pola meniña. Peitea a lúa, peitea a lúa o cabelo, non sexas tan preguiceira que o sol sae moi cedo. O sol chamase Loureiro, o sol chamase Loureiro, e galán moi prezado. Ando Louteiro do Ceibo, todo o ano achexando. Escríbelle versos á lúa, cántalle cantos de amor, que faltan de ricos estrelas no sabor de lima. Esta poesía é de Andrea Porto Mato, titúlase Bicos e estrelas de mar. Bicos espumosos e salgados, bicos express, iónicos, disoltos na praia no fin do verán. Bicos que cantan, o mar tamén ten amores, o mar tamén ten mulleres. Está casado coa areia, dalle bicos e cantos quere. Bicos brincadeiros, entre mil ondas, xérmolo da reinvención consecuente. Bicos que baten fado e baten ben, que son a causa do meu desdén. Bicos pegañentos, de araña fiadora ou de ventosas mariñas. Bicos tecidos con seda de vermes, marcando os lindes do espazo, insumiso, configurado, a velocidade, a existencia, dos ritmos, dos compases, dos xogos, nun minuto dos bailes, na cor dos bicos aderezados de estrelas, con costo a marmalada de limón. Brinca, brinca, sol rebulideiro, deica langosteira para bicar, a branca espuma de estela, cóxegas infindas no seu lado, José Luna. Sol de setembro, sol ribeirense, estilante, penetrante. Sol de setembro, por la vendima, sol que entintece, sol que blanquece. A lúa chamase Catalina, e fica toda ela morenina. Foi a raíña do sol que entrou pola meniña. Brilla sol, brilla, brilla, ti galán. Brilla sol, brilla, brilla, sen parar. Brilla sol, brilla, brilla, una vez máis. Brilla sol, dende a alba ata o luar. Un sol, un rebus, de Kirin, onde é en Estambul, ok, de Kulpul, onde un sol, un rebus, de Kirin, onde é en Estambul. Sol na pinguela, aperta amarela, agarimosa de ciseira. Aperta na pinguela, aperta dourada,
Son son inesquecible por tiar helada. Amén, niño, xa despertou. Xa se alegra o día. Xa hai arma, logo sol. Todo un mar de aledicia. O neno durme no verse. O sol durme no mar. Durme, mi niño, durme, durme, que o sol luego a despertar. Cuando las luces se apagan, cuando o sol no va a llegar, o mellor de cada noite son os picos que me dan. Dame unha aperta que eu che darei un xeado de amorodo e un ceder. Dame unha aperta que eu che darei unha estrella do ceo e o meu querer. Dame unha aperta que eu che darei un bico de vencida e un chuchumel. Dame unha aperta que eu che darei un sol rebulidero no noso alborecer. Máis que as mulleres todas quero a nai miña, máis que todas as terras quero a Galiza, máis que todas as patrias a nosa patria, máis que todas as falas a nosa fala. Tanto te escondiche sol que a duras penas te vexo. Mais ainda un raio chefido, rei da luz, o derredeiro para que rían os montes e se alegren os penedos. Imos ler os poemas do poemario Estrelas de Azucre, de Rosalía Morlán. O arco da vella montou unha corcollona na fervenza coa súa do sol. A miña aldea ten algo especial. Estrelas de azufre, lúa de cristal, un niño de pera que rulo con paz, un vento que calca, un me de soar. A miña aldea ten algo especial, palleiro de ouro, regato de sal. A galiña choca, soña con torpitos, canta e canta os ovos en saludo niño. A galiña choca, esperta moi cedo, que ninguén se achegue ata o seu poleiro. Ninguén me escoita, ninguén me ve, falo coa noite e non sei por qué. Ninguén me escoita, ninguén me ve, brinco pola corredoria e non sei por qué. A señora vaca deitase no prado, seis mosques amigas dormen no seu rabo. A señora vaca ten a boca aberta, eu non sei se fala, eu non sei se berra. Que sonhos terá a vaca Roberta? Soñará pacer nun prado de erva. A señora vaca ten a boca aberta. Collín carabéis na cara veleira. Collín carabéis camiño da igrexa. Collín carabéis na cara veleira. Ainda que mos pidan non che sei de dar. Con sabes que teño farei un colar. Collín carabéis non che vou a contar. Viaxou na súa niña en riba dun caracol pola beira dos camiños na procura dun amor. Saben o seu niño montado no vento, saben o seu niño de portas adentro, saben o seu niño cantalle un rolo a esta soíña que teño no colo, saben o seu niño xa está no fallado, xa cerra os olliños do neno deitado. Hai unha fonte na miña terra que a xente chama Fonte das Meigas e o que concede chegando a ela das súas augas beber se estrela. Louquiño sol, louquiño sol rebolideiro, lixeiros cabelos longos e feitideiros,
Dame un beijo, na miña meixela, que quero sentirte a miña beira. A miña beira ao meu carón, que quero sentirte meu amor. Louquiño sol revolideiro, lixeiros cabelos longos e feiticeiros. Mientras Fátima dormía, o inverno escapaba, conversaban los gorrións, a noite estaba en calma. A choiva paseniño facía cantar a agua, enchoupábase silveiras, o inverno escapaba. Mientras Fátima dormía, a noite estaba calada, soñaba o vento co seu pelo, emudecía o mirala. É fermosa mientras dorme, é fermosa cando fala, cando ri, cando anda. Namorouse del o vento mientras o inverno escapaba. Un piñeiro na cima do coto. Un piñeiro verde que sempre era mozo, sobre él xiaban os pasariños todos, e os nenos subían abatuñando frontes. No inverno pasado, o vento abricou e quedou deitado de arriba dos tosos. Despois, con as alas, creceron todos, con menos de idade, un trapego novo. Coas tabas fixeron sete lavadores, un verde moi chusco a porta dun foro. Tal foi o destino xeneroso do bello piñeiro da cima do coto. Alguns din, miña terra, din outros, meu cariño, e este, miñas lembranzas, e aquel, os meus amigos. Todos suspiran, todos, por algún ben perdido. Eu só non digo nada, eu nunca sospiro, que o meu corpo de terra e o meu cansado espírito, adonde quer que eu vaya, van conmigo. Digo Moraima. Digo Moraima cando sento semento a esperanza. Digo Moraima e ponse azul a alba. Cando quero soñar, digo Moraima. Digo Moraima cando a noite é fechada. Digo Moraima e ponse luz en marcha. Cando quero chorar, digo Moraima. Digo Moraima cando a anguria me abafa. Digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero sorrir, digo Moraima. Digo Moraima cando a mañá é clara. Digo Moraima e ponse a tarde mansa. Cando quero morrer, non digo nada. E mátame o silencio de non dicir Moraima. Cantemos na primavera, que chegas, está chegando na raiola mañanceira que se abre con noso canto. No piar dos paxariños, na música dos regueiros, no rodicio do muiño, no subío cantareiro. Cantemos, chega florida, cantemos de noite día, cantemos de a primavera con toda a nosa alegría. Que se escoite a nosa voz neste cantar ventureiro, que chegue aos nenos e as nenas e resoe no mundo. Chámase Catarina e fica toda ela moreniña. Foi a raíña do sol que lle entrou pola meniña. Peitea, lúa, peitea, non sexas peiteira. Peitea, lúa, o cabelo, que o sol sae moi cedo. As nubes brancas son a de ovella nun prado azul cheo de estrelas. As nubes brancas no azul do ceo son margaridas con sol no medio. As nubes brancas todas a un tempo canxe coa la xerxei ao vento. Cando haxa rastro no ceo, vestido branco lucir. Quixera ser paxariño, para aprender a voar, e no cabalo do vento todo o ceo pasear. Quixera ser trigo verde, espiguiña de trigal, os pés agarrando a terra e con o corpo bailar. Quixera ser primavera, traer de follas e verdor, pintar de prados as flores, cantar como un ruiseñor. Quixera ser sol brillante, para poder despertar o mundo con rayas de ouro e polas ventas entrar. Gostaria me ser a fada de algún conto para poder vivir o que quería de pronto. Ter esa vara máxica que cumpre exactamente cada capricho novo que acuda a miña mente. En o patio da noite soltar estrelas e pasiño por siño falar con ellas. Comprar enormes lentes alucinantes para ler cada libro que hai nos estantes, no máis alto das nubes ter unha casa, voar como...